onte, mañá, como hoxe, porque a nosa loita non remata, porque os dereitos conquistados son o chan sobre o que seguimos avanzando, porque sabemos que ningunha victoria está garantida, que cada paso adiante é froito do esforzo, da valentía e da unidade de xeneracións de mulleres que nunca calaron. Somos herdeiras das que romperon cadeas, das que desafiaron as normas inxustas, das que se ergueron cando todo lles decía que baixasen a cabeza. Somos irmás das que hoxe alzan a voz, das que se rebelan contra a desigualdade, das que fan do feminismo unha ferramenta de xusticia e liberdade. E seremos as que aseguren que as que veñan despois de nós camiñen máis libres, máis fortes e máis donas do seu futuro. Neste 8 de marzo afirmamos con forza que a nosa presenza é transformadora, que a sororidade é a nosa arma e que non permitiremos retrocesos. Reclamamos salarios dignos, corresponsabilidades reales, o fin das violencias machistas, o respecto polos nosos corpos e as nosas vidas. Exiximos ser escoitadas, ser visibilizadas, ser protagonistas dunha sociedade que se construa coas nosas voces e as nosas mans. Non estamos soas, somos moitas, somos diversas, somos imparables. A nosa revolución é colectiva. Seguimos adiante, sempre xuntas, sempre firmes, porque o futuro é noso, porque non daremos ningún paso atrás, porque nos queremos vivas, libres e sen medo. Hoxe, mañá e sempre, xuntas na loita. Para rematar, realizaremos unha performancia chamada Reventamos o machismo, na que utilizaremos globos brancos con palabras relacionadas coa sociedade patriarcal, as cuales reventaremos como símbolo de rexeitamento a estas opresións. A continuación, poremos en valor palabras sobre o feminismo e a igualdade, destacando a nosa loita e os nosos logros. Invisibles. Acoso. Miedo. Respeto. Autonomía. Unidades. Arriba. Por favor.